Benvidos a Todo Mal, o programa que che conta cousas que despois lle podes dicir a teu cuñado e quedar de puta madre. Todo mal. Que tal, Marcos? Que tal a semana? Mal, fantásticamente fatal. Vale, pois nuestra Este, onda. este é todo mal, non? Seguimos Claro. con todo. Semana unha puta mierda. Por O riba bo chove. deste programa é que, non sei se dixemos algunha vez, pero eu teño a idea de que agora é todo mal, despois, se facemos outro será todo peor, todo aínda máis catastrófico, fatal de lo fatal, sabes? Aí imos chamando así a todas as secuelas que veñan. Hasta que se acabe chamando Malicia Noticias. Vou che contar a anécdota de cando eu era neno. É que non sei cal é o pueblo, pero creo que é Ribeira, que ten unha rotonda con un barco. Un barco de pesca, pero barco, un barco. Sí, E eu pensei sí, que sí. ese pueblo era o barco de Valdeorras. De neno, de neno. Eu jaro, che creo. Eu cando de pequena iba a Santiago pola autopista, vía as torretas estas da luz que son así como triangulares, con luces que de noite teñen unhas luces vermellas. Ujú. E como era así tipo triangular, pensaba que era París e que aí era Disneyland París. Entón eu pensaba, joder, meus pais que cutres son, está aí París ao lado, hostia, nunca me levan a Disneyland. Que pequeno é o mundo. Sí, garañes, tío. Ganei eu. Pois falando de anécdotas, hoxe vou che contar unhas anécdotas preciosas. Por qué? Porque esta semana publiquei o noso vídeo das ceas de empresa e preguntei a xente en Instagram cales son as súas anécdotas que lle pasou nas cenas de empresa. Claro, este fulano que está aquí nunca fai nada, Eu son o fulano. creo que non sabe nin que temos Instagram, Sí, entón, sei. de Que oídas, sabes lo de oídas? mirei a ver si nos mandaban privados as chavalas. Ou os chavales, depende. Teño días. Pero ti non biches ningunha das respostas que mandou a xente. Eu funas compartindo e tal, pero ti non estás enterado de nada. No. Entón vouche facer unha proba, que é que che vou contar anécdotas de ceas de empresa e ti tesme que dicir se son verdadeiras que lle pasou aos nosos seguidores que nos las mandaron por privado ou se as inventei eu e son mentiras, son movidas miñas que me monto na miña cabeza. Xa sei, se sale Mario Casas na anécdota, é inventada. Entón, o cousa é iso. Se é verdade, e lle pasou aos nosos seguidores e nos mandaron por Sí, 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 Instagram, sí. ou si son mis movidas de mi cabeza. Vale, e eu Vale? podo facer preguntas cantas queira. Podes facer preguntas, home, non teño das reales, non teño toda a información e das mentiras tampouco os currei tanto, entón... Bueno, pero con decir eso non sei se está. Bueno, eu podo, Sí, eu podo claro, ti facer podes facer preguntas. todas as preguntas que queiras, vale? Vale. A esta sección chameille e inventou no que carallo vai dar. Vale, pero a sección chamase e inventou no que carallo lle vai dar. Pero como vai de cena de empresas é Alba Carrillo Edition. Primeira anécdota, vale? Vale. Vi así, marchei cedo porque o sábado tiña que ir facer chourizos. Era un home ou unha muller? Era un home. Non sabes de onde. En principio non. Vale. Que na cena de empresa, que é unha vez ao ano, É unha vez ao ano. que paga a empresa, que hai Mm. cubateo. Pero Estás... foi cear, a ver, marchou cedo. Non dixo que hora é Vale, cedo, vale, vale. La tampouco, praia sabes? comida gratis, eso sí. E despois marchou para facer os chourizos. Claro, foi, comeu, bebeu o que lle pareceu oportuno para o día seguinte non ter resaca suficiente para ir facer os chourizos e non quedar sin un dedo. É moi plausible, por un lado, porque é moi gallego perder ocio por traballar. Non hai nada máis Sí. gallego. Pero tamén sería moi gallego ir de empalmada. Entonces é como, joder, é verdad que é peligroso dos chourizos. É verdad. Pero si estaba atándos, tampouco non che queda. Si eres o que mete a carne, sí, pero si eres o que lle pega ao nudo, porque vais como un... irán os chourizos, un deste largo, outro deste, outro deste. Vale, pero dalo feito. Claro, non me vas preguntar, porque claro, ao mellor o día de atar os chourizos podese cambiar, non? No, Ou hai un día para matar un porco e ten que ser sí, ese sí ou sí, sí, hai un día dos chourizos ten que ser ese sí ou sí. sí, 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 sí. Influye en moitas cousas. Eu ves que che estou metendo dudas, para que non sepas se é No, verdade ou pero mentira. eso sí fijo, porque tes que convencer ao porco. Creo que máis tempo che leva. Víñanos ben, porque somos moitos na casa, ti estás tan rico, e entón o porco ten que poñerse voluntario. Se non che deixa matalo sen perdona. Entón ten que ser ese día. No, creo que é para algo, isto non sei, que non teño puta idea, pero creo que é algo
da temperatura, non sei que mierda. Que Ten que a xiar, ten que temperatura non xiar. flipes. Ten que xiar para Como hai matar o ter que porco. xiar para matar un E porco, para facer os chourizos? ten que xiar para matar o porco. Para matar o porco é para que o viño estea bo. Iso é para os tomates, para as tomateiras. Que ten que ver matar o porco? Para matar o porco ten que xiar. E tamén para que Melendi durma na casa. Hasta que non empeza a xiar, Melendi sempre todo, ai, as raxas. Bueno, A ver, pero resposta. que me É estou verdade ou liando. mentira? Non, resposta. Non podo fazer unha última pregunta. Unha pregunta. De que traballaba o fulano? Ou a fulana? O fulano era un tipo. É un fulano, non sei de que traballo. Non o sabes. Imagínate que é carniceiro. Razono. Veña. Un fulano marchou da cena de empresa para facer os chourizos. Creo que por datas e por todo, si non me equivoco, creo que é mentira. Porque, unha, non creo que un gallego se perda de emborracharse por facer chourizos. E dúas, por que fai os chourizos solo e non a matanza toda? Pero el solo vai aos chourizos. El están facendo Xa. risións e aparta. No, eu vivo aos chourizos. A mí lo mío, nada máis. É un chourizo solo. E Eras un ademais, pouco raxo, non, porquerías. canto de grande era ese porco para necesitar unha persona sola para facer chourizos? Entón, a túa resposta é que é mentira? Mentira cochina. Pois é verdade! Ah, no! En serio, un fulano marchou da cena de empresa para ir facer chourizos. Marchou a cena de empresa porque tiña que facer os chourizos. Claro, el di cedo. Hai que saber o que é cedo. A mellor cedo é ás 6 da mañá e ás 9 están matando os chourizos. Máis cedo que ás 6 da mañá non hai. Vou con outra anécdota. Vale? Vale, vale. Na cea de empresa mandelle privaditos meténdolle fichas a Pili Pampín. ¡Bum! Na cea de empresa. Claro, enténdese que bebeu tal, e que as risas cos compañeros foi como, hostia, vamos meter unhas fichas aí a Pili no privadito de Instagram. A ver, é un chico ou unha chica? Un chaval. Xoven. Un chaval xoven. Sí, terá 30 anos. Me extrae a mí que un chaval xoven conozca a Pili Pampín. Ah, De para, que 30 anos, sí, fixo hombre. un choio con Ortiga. Claro, Pili está Claro. en la pomadísima. Claro, Pili está a tope, claro. O sea, por conocer, pode conocela. E Pili ten Insta. Ten Insta? Pois ten Insta que eu E dei pode mandar privados todo o mundo porque ahora mismo está aberto. Si, no, cando eu lle dei a seguir, tiño cerrado e tardou 2 semanas a cabrón en decir oh, Pili, que somos veciños, ¿sabes? Mira, vou Vale. dar un dato. Pili deixou non visto. Moi de Pili, eso tamén. Deixando a xente en visto. Claro. É a típica cousa, isto sí que é verdade, é a típica cousa que se fai na cena de empresa con jaja, estamos aquí de carallada e de copas e fajo de risa. Pero sí, entra. Todo falando de risa, de risa. De risa, eu non quero, eu non quero. No. A que hora foi o privado? Eu creo que, déxeme recordar, sobre as 4 da mañá. Entón xa non foi na cena de empresa, foi na poscena. Claro. Vale, creo que xa o teño. Creo que xa o teño. O sea, A súa resposta? Un chaval de 30 anos que na cena de empresa lle manda privados a Pili Pampín. Vale, ás 4 da mañán. Creo, sinceramente, que é mentira, por... Esa é a típica cousa que se faría no cubata da cena. Aínda todos sentados na mesa. Non faz de discotequeo, dis, non? Claro, O funcionamento aquí é de discotequeo, non? Claro, ti estás de discotequeo, bailando, tal, sei que, cubata pa aquí, cubata pa lá, discutindo con unha mesa, porque Messi meteu de penalti na máis, sei que, outro, porque Cristiano, sei que... Non che acorda coller o móvil, abrir, buscar a Pili Pampín... Vale, entón a tua resposta que é mentira. Sí, a non ser que teñan mejores amigos. Entonces... Como son os mejores amigos de Pili Pampín e que hai que hacer para estar aí? No, é mentira, pola hora. Para min a hora é definitiva, de que no, imposible. No, non hai... Que, ojo, cuidado, imposible pola hora, non que sea imposible que lle manden privados a Pili Pampín, que eso... Eso. Pois... A historia é... Mentira! Bien! Pillaches menos da hora, é verdad. A historia está moi ben elaborada. Está moi ben elaborada, pero agora... Porque sí que é a típica cousa de... Sí, aí fallei. Unha...
Non suelo fallar, pero aí fallei, non pasa nada. Asumo a derrota. Vale, outra anécdota, vale? Atención. O meu xefe zoscoulle a un camareiro e un compañeiro desapareceu 24 horas. Hostia, vale. Eso todo na mesma cena de empresa, pois oye, a mesma persona. Unha pregunta. Venga. Cando dis o meu jefe, dis o da anécdota. O do fulano, claro. Vale. Eu estou dicindo o titular da persoa, vale? Pois se non tiña que facer moitas preguntas. Todo isto na mesma. Na mesma cena de empresa, dixe, acabou a cea, polo que sea, bueno, vese que beberon un pouco de agua con misterio, e o xefe, pois debeu do camarero falarlle algo borde ou traerlle algo que non pedira, zoscoulle ao camareiro, pobre, que xa bastante tiña que estar traballando ese día, e despois un compañeiro desapareceu e non fixo unha bomba de humo de ao día seguinte que tal, a que hora marchastes, tal, non sei que, estas caralladas, senón que non apareceu e non volveu a dar señales de vida hasta 24 horas despois. Hostia. O sea, hasta 24 horas desde que marchou da cena. Sí. Porque claro, se marcha ás 8 da tarde e volves a chegar ás 8 da tarde, vale, pero claro, viste que desapareceu 24 horas. A ver, pareceme demasiado loco. Hai que analizar, non? Ti a parte primeira de que un xefe lle zosque. No, tenme loco eso. E eso por separado, dirías que é verdade ou mentira? Vamos a ver, o jefe, por definición, é gilipollas. Non é que a persona é ben. O sea, ele ao mellor como persona é estupendo, pero no momento que é jefe, volvese gilipollas. Cando está actuando de jefe. Entón está na cena de empresa, sendo gilipollas, e que hai máis gilipollas que tratar mal a un camarero? É de gilipollas supremo. Claro, se eres gilipollas, sendo por riba hai Cuba libres. Claro, porque sabemos que o alcohol é un potenciador. Si ti eres gilipollas e bebes, eres gilipollas por 2. Si ti eres boa persona e bebes, eres doble de boa persona. Vale, entón esa parte asumes que podría ser certa. Podría ser certa, teño preguntas, pero podría ser certa, sí. E a segunda parte de que un compañeiro de traballo desaparece 24 horas. E o raro sería que desaparecera menos. Te vas á cena de empresa, desapareceu 24 horas. ¡Ole! Eso é unha cena de empresa aproveitada. É curioso como un titular así inteiro, como, buah, imposible. Se analizas por partes, pode ser, sabes? Parecía demasiada cousa e pois, non, pois imposible. No, a ver, preguntas. O sea, non tes datos, porque claro, o fulano que che manda pouquita cosa. Non sabes que é a empresa, non sabes o jefe como é. O jefe é gilipollas, eso sabemos. Sí, pero me gustaría saber canto mide o jefe. O xefe é alto. Entonces, claro, pode ser. Se eres alto e fuerte, é moi fácil andar a hostias. Sabes, canto máis alto e máis fuerte seas, pois... Pero un camarero, unha cena de empresa, que está o pobre camarero. Que tuvo que dicir o camarero, non? Que tuvo que facer o camarero? Caeulle a salsa das ameixas por riba do lombo e bomba, xa está. A ver, o camarero ao mellor estaba xermindo as ameixas e dixo yo, me estoy follando a tu mujer, entón é igual, non? Dixolle que lle estaba facendo a muller, pero dixolle con ameixas. A ver, a mellor que che dea unha mala noticia, pero con ameixas, unha cousa pola outra, joder. Ademais, hai que tratar ben aos camareros sempre. Porque son os que che botan o Cuba libre. Eso xa dixemos outra vez, creo, pero que se sepa. Son os que che poden escupir en todo o que pides. Efectivamente. Eu penso máis neso que noutra cousa. Creo que é mentira, seguro. Porque, e se non é mentira, por favor, que nos inviten para lo que vean a cena de empresa. Porque, sabes, creo que o jefe lle zoupo o camarero sería tan heavy que xa non pasaría nunca nada máis nesa cena. É dicir, non falta despois outro 24 horas, xa foi como normalmente nas cenas de empresa. É o máximo, non? Claro, pasa unha cousa que xa é top, ou pasan 4 pequenas, pois xa está tan top que non pode pasar máis cousas, joder, senón esa empresa que é? De que era a empresa? Sálvame, é a cena de empresa de Sálvame. Ou se non é a cena de empresa de Sálvame, usan a mesma gasolina. Vale, pois ti dis que é mentira. Falsísimo. O meu xefe zoscolla a un camareiro e un compañeiro desapareceu 24 horas. É verdad. Que dices? Super verdad. De verdad. Pero mandou un fulano. Mandou iso por Instagram unha persona. Dá o nombre. Secreto profesional, eu aquí. Por favor, si a non ser que me inviten a un Sálvame Deluxe e me paguen muchito dinero. Vouche contar outra. Vale. Esta historia é un pouco larga, vale? Teño un seguro privado.
E o meu compañero de traballo atopábase mal, entón non podía ir á cea de empresa. E dixenlle que eu podía ir ao médico, xa que teño un seguro privado, a dicirlle ao médico os síntomas que eu tiña, para que así o médico lle recetara algo para ir á farmacia, tomalo, estar ben e poder ir á cena de empresa. Entón o tipo chegou ao médico e dixo, mira, que me dai isto, tal, non sei que, non sei canto. E pareceulle tan forte ao médico que me pinchou unha inxección de Voltaren e Valium. E con todo isto, claro, o compañero de traballo seguía mal porque non foi ela ao médico, claro, mandou ao outro e non pudo ir á cena de empresa e o outro foi cunha inxección de Voltaren e Valium. A ver, é que... O sea, no rollo de vai mi tío, hai moitas cousas, pero vai mi tío ao médico xa me parecía a última, sabes? Claro, aproveitando que teño un seguro privado, el dixo, joder, que se vamos por urgencias, vou botar 8 horas ali, tal, non sei que, non chego para a cena de empresa. É o que lle preocupaba, ir á cena de empresa xuntos. Sabes? E dixo, pois eu teño seguro privado. Vou cheo, dígolle os síntomas, e o que me receten, tómalo ti despois e punto. Claro, non contaba co giro de... A ver, pareceme un gesto de amistad brutal, ir polo médico un ao outro. Sabes? É que máis que eso só hai que che vai a follar a muller, vai me follar ali a muller, ao que eu estou cansadísimo. Non puedo máis. Vale, Claro que tamén hai que analizar que son compañeros de traballo, teñen que ser moi amigos, non? Porque... sí, claro, teñen que ser moi amigos, sean compañeros de traballo ou non, porque para facer esta maniobra... Vale, teño unha pregunta e, por favor, que non sone machista, pero estes dous son dous homes, verdad? Sí. É que as mulleres teñen cabeza. Non máis, xa non máis, teñen. O que está mal, o que está enfermo, proponlle o outro. Propouxo yo outro, non saliu do enfermo. Dixo, claro, non, mira, vou cheo. O sea, un estaba mal e o outro tampouco estaba ben, Quero dicir... Aí os dous tiñan problemas. Vale. Son dous homes. Son xóvenes ou... Eu creo que ronda máis ou menos pola foto 40, máis ou menos. Buah. Claro, é que sabes o que estaba pensando eu? Si son moi novos, non é. Non ten seguro privado, claro. No, aparte non por eso, sino porque irían igual, sabes? En plan, dói má muerta a espalda, pero vou a cena de empresa igual. Pero un de 40 sí que pode buscar, sabes? Xa ten máis cabeza, xa ten máis de hostia, pois a ver, que podo tomar? No, pois, máis cabeza tampouco. No, é verdade, sí, máis cabeza tampouco, no. O que lle puxeron a inxección de Voltaren foi á cena. Sí. Claro, porque unha persona normal diría, hostia, acabo de poñer unha inyección de aquí, de sabe Dios que. Porque, claro, deixouse pinchar. Claro, porque xa lle dou moita vergonza dicirlle ao médico, no, mira, non me pinches, eu en realidad estou facendo esta maniobra, sabes, ao tipo doulle pau dicirlle, mira, sí, que non, que estaba che mentindo. No, aparte é tan absurdo, porque como lle explicas ti ao médico, no, mira, é que vin aquí a que me recetes pa outra persona. E ademais que tiña, claro, podes ter medo a que che bote do seguro para... Non. É que te imaginas que levas o coche ao taller e cámbiame a bomba da auga e te estás ali mirando e vale, e agora vou a casa e cambio a outro fulano vendo como fixo mecánico. Resposta xa. É verdade, porque é todo moi galego. E a amistad, sabes, super amigos, de por ir polo outro, vou cheo e tal, e xa verás que isto arreglamos. Tamén é moi galego non darse por vencido. Porque, quer dir, a un madrileño pásalle que está mal o día da cena de empresa e di, joder, que putada que non podo ir. O gallego remueve, di, no, non se pode ir, non se pode ir, calma. O que me dá que é verdade, seguro, porque o pincharon. Entonces, en calquera outra parte do mundo, dirían, mira, non me pinches porque era mentira. Estou aquí porque pa un colega. Pero un galego non. Un galego como en plan, vale, pínchame. Diz que é verdade. É verdade, 100%. Pois, esta historia pincháronme Valium e Voltaren porque fun polo seguro meu privado para que lle recetaran a un amigo para poder ir os dous á cena de empresa. É verdade.
Demasiado loca para haber inventado, é verdad? No, demasiado gallega, é que claro, é que... Outra, vale? Ujú. O día da cena da empresa finxín ser daltónico para escaquearme dunha multa. Uf, vale. Entendemos que o tipo pillou na policía ao vir da sede de empresa saltándose un semáforo. Sí, non o multou o Agatha Ruiz de la Prada, no, sí. Entendo que non era por como iba vestido, que E o era por... tipo dixo, hostia, como que estaba en rojo? Eu vi no verde porque son daltónico. É un home, Que? vale. Edad, 27, por aí. Non chega aos 30. sabes o que pasa? Que ti vas á cena de empresa, párate tráfico, o daltonismo non é o teu problema. Ti non dis, si o daltonismo é ai, iba borracho porque confundín a estrella normal ca 00 porque son daltónico, vale. Si eso o daltonismo é así, sí, pero ahora, si ves a cena de empresa o teu problema non é saltarte un semáforo. Non dixo que o multaron por ir borracho, Claro, claro, por eso. Multaríano por un... por saltarse o semáforo. Claro. E non creo que o saltara porque está moi alto. Pirim, pim, pim. Con 27 anos, por experiencia, cando che poñen unha multa, o primeiro que pensas é papá. Todavía estás na época de ui, a ver que para o meu pai, ou vou chamar a ver se tal, non se te ocurren pa, non discurren Non pa busques excusas, non? No, creo, va, por experiencia propia. Vale, entón a tua resposta final, Eu creo que isto é mentira. Crees que isto é Creo mentira? que esta é Finxín mentira, ser daltónico para librarme dunha multa. sí. Pensas que é mentira. É... Mentira! Moi ben. Vouche contar unha super loca agora. O sea, as suaves foron agora, ahora deixei as fortes para o final. A historia di: morrei co xefe de ventas e mañá comezo as vacacións. Bom. É unha muller Ajá. que se leou co xefe de ventas, un superior, entendemos, non? E xusto, isto foi un sábado, pois xusto o lunes seguinte empezaba as vacacións, polo que non iba a haber outra vez contacto. Que dicimos, eso é bom, malo? Eu creo que a ela lle pareceu ben, porque puxo así como un moticón en plan. O sea, que é guapo. Menos mal O jefe que... de ventas é jefe, pero é guapo. Ah, no, dis que menos mal que empeza as vacacións. rollo, Vale. En plan, ostras, enfrentarte a armei, eso, non? armeina, Enfrentarte pero... a eso. Claro, armeina, pero teño un mes. Teño un mes para que isto pase. É como... A ver si se olvida. Vamos a ver. Vamos a chamar María José. María José, non pedirías ti as vacacións con vistas de entrar ao jefe de ventas? Que nos las sabemos todas. Claro, si era fora a jefa de compras, sería a relación perfecta. E parece viable de que alguén nunha cede de empresa, quero dicir, isto xa a ver, un pouco de chicoleo anterior debería de haber, non? Sí, aquí hubo un roneo, aquí hubo un roneo, Ou un roneillo. aquí hubo un... Tes un subrayador naranja. Ah, teño verde. Ui, non me vale, tiña que ser naranja. A ver se cho consigo. Imos a buscalo xuntos. Ou viernes á noite. E buscaba aquí nos meus pantalóns. A Que ver, te parece? eu... Parece posible? Liarse cun xefe nunha cena de empresa, tipo así posible. A ver, eu nunha cena de empresa, en principio, parece posible todo. É que se líen dous, pareceme super posible. Ademais, É como a cena de empresa un pouco como Jurassic Park. Non? Estás vendo pasar toda a salvajada por diante e sempre hai algún que se agache debaixo dunha mesa. ese, Para pasar calcara cousa. ese é o que foi facer os chourizos. Que sabe que se esconde. Eu non quero saber nada que mañan teño que estar aí dando a máquina dos chourizos. E dixo eu, estaba dos chourizos hoxe dicíndome, cago, tías, a mí líos alguén co jefe de ventas e eu facendo chourizos. Pero quedaronme nun punto exacto do picante. Teñen que estar moi ben os chourizos para que che compense. Non biches ao jefe dos carrión camarero, non biches a dous liares. Hostia, perdeste todo ver por os chourizos. Escoita, sería dos chourizos o que desapareceu 24 horas. Donde estará? Donde estará? E eu tipo, me cago en Dios, me cago na vida. Resposta, xa. A que ven o xa. dato das vacacións? Liaime co jefe de ventas. Xa é top. É hora Bueno, pasar pois que lle vacacións. mete aí un pouco de chicoleo de dicir, ostras, que... Da que me quero librei. dicir, o das vacacións é como un dato de dicir ao día seguinte non nos whatsappeamos dicindo que o de onte... Sabes, é como, ostras, que a primeira vez que iban falar diso é no traballo. Entón empezas as vacacións, ben ou mal? Por un lado, mal, porque non tes esa conversación pendiente, por outro lado, ben, porque non tes que enfrentarte eso. A ver, unha cousa. É a bomba de humo perfecta.
María José, dentro de 15 días o jefe de ventas sigue estando aí. Bueno, pero a mí olvídese. Sí, claro. Entonces, é verdade ou mentira? A mí mentira, a mí despístame moito das vacacións. Morrei co xefe de ventas e mañá comezo as vacacións, ti dis que é mentira e efectivamente é purita verdad. Que me dices? Es puritititísima verdad. En serio? Sí, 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 sí. E ese jefe de ventas ahora que es? Vale, vouche contar a última, vale? Esta, o sea, non sei por onde... Bueno, vou dicir o titular e logo ti xa vas preguntando, vale? A cousa di así. Un compañeiro de traballo, Mentira. un compañeiro de traballo rompeu un brazo, pediu a tarxeta da empresa e co oso fora foi a putas, punto, sigue dentro. Espero que non sea así que dentro do puticlub. Bueno, sigue dentro. Sigue dentro. Vamos a... O oso non sigue dentro, eso, por lo que vemos. Eso non. O malame moito que, claro, isto mandou un alguén a Instagram. E agora, malo moito que... Vale, o compañeiro son eu. Claro, é que non sei moito empezar. Un compañeiro, escribindo cunha man sola. Un compañeiro. O sea, as historias son, digamos, dúas. Un compañeiro na cena de empresa parteu un brazo e ese mismo compañeiro pideu a tarjeta de empresa para ir a putas. A ver, pideu a tarxeta de empresa co rollo de vou ir ao médico para que me miren o brazo que acabo de rompelo e iba de camiño ao médico e desviouse e dixo, hostia, pues tengo tarjeta, para que vou ir ao médico podendo ir aquí, bueno, por moi que... A ver, vou che dicir unha cosa. Dixo eu, o sea, será o razonamiento, non? Sí, foi na cena de empresa. As únicas cousas con luces que hai son a farmacia, o hospital e as putas. Está a trampa feita para calquera. O sea, é moi fácil Despistouse. confundirse. Digo, hostia, xa para aquí nesta farmacia 24 horas. Oh, non era unha farmacia. Claro, partiu un brazo. E co oso fora, decía. O oso fora. Porque ti, sabes que podes partir un brazo, pero telo roto non se che sale un oso para arriba. Non, tiña o oso fora. Ahora, que putas máis pouco escrupulosas. Anda que orde que paga chiste de putas cando sacaste ti o tema. Que un galego parta o brazo nunha cena de empresa pareceme completamente normal. Poucas veces pasa. Pouco pasa. Pouco pasa. É que, joder, que acaben nun prostíbulo, vamos a ser finos, por desgracia tamén pasa. Máis que o de que rompa o brazo. Non sei. Ahora, que lle sumes pedirlle a tarjeta ao jefe. Porque claro, despois o jefe vai ver o recibo, non? Haberá un departamento de contabilidade que despois mire todos os gastos con esa tarjeta, non? Claro. É que vai poñer en concepto. Sí, pero... Tiritas. Tiritas para el corazón. que na tarjeta dunha empresa poña o nombre dun prostíbulo, eso é tan común que xa ni os de contabilidade ni se asustan. Diga, a ver, que... Non te quererías así de entrada. De entrada dis, é falso. Que é demasiado loco. Ahora analicemos con calma. Non temos ningún dato, porque este fulano escribeu Claro, isto aquí con non quero dar demasiada información. No, aparte seguro que o tipo escribeu a anécdota con un Instagram sin fotos, sin nombre, sin nada. Porque xa... Bueno, non diría tanto. Es que mola que na primeira foto do Instagram deste fulano aparecera él abrazado a un fulano co brazo en cabestrillo. Quen sería? Quen sería a anécdota? Claro, isto ahora todo o mundo que o vexa como na súa empresa hai alguén co brazo roto, vai levar a culpa, vai levar a fama de putero sin ter por qué. Por favor, xente, non romper un brazo. Sabes que, hostia, isto pasou que unha vez un xogador de fútbol do Valencia rompeu unha perna durante o partido e acabou o partido. Que hai roturas que ti rompes no calor da batalla do partido de fútbol ou da cena de empresa, que sabes, imagínate, partes o brazo, pero vas anestesiado completamente con 12 fresquitos. E claro, podes continuar. O que me sorprende é o genial da maniobra. De estou borracho, que me anestesia o do brazo e caín, partín o brazo,
pero ainda así teño a capacidade mental de voy a pedir a tarjeta ao jefe e despois vou acabar indo ás putas, sabes? Como que se me fai moito... Claro, pero non iba solo, claro. Isto pode ser un compañeiro. Unha resposta definitiva, ya. La realidad, gustaríame creer, o sea, ojalá fuera verdad, hostia, lo deseo con todo mi corazón, pero obviamente é mentira. Un compañeiro meu de traballo rompeu un brazo, pediu a tarxeta de empresa, foi a putos co oso fora, sigue dentro, ti dis que é mentira, Mentira. e é completamente verdad. ¿Qué dices? ¿Dónde sigue dentro? Por favor, necesito saber qué es eso de sigue dentro. Claro, a mí o que me mata é o punto, sigue dentro. Sigue ¿De dónde? ¿De dónde? Qué fuerte, tío. ¿Cómo estará ese brazo ya engangrenado? Todo? Podría ver este señor. No modo brazo, porque ya sería O demasiado. amigo. Sí, O amigo, ¿no? O amigo, que veña o amigo e que nos conte. Sobre todo, como rompeu o brazo, claro, porque pásalo moi por alto, pero unha persona que pida tarjeta da empresa para ir a putas, que actividade estaba facendo para romper un brazo? Non creo que resbalara na xiada e romper o brazo. Este tipo estaba, sabe Dios, saltando un trampolín nunha piscina privada con unhas... Bueno, non sei. Bueno, agora o que vamos facer, Uh-huh. se che parece, vouche contar unha anécdota que me pasou a mí nunha cena de empresa, tens que adivinar se é verdade ou mentira, vale? E despois facémoslo ao revés. Pero é túa. É miña. O Agora sea, vouche dicir, aquí sí que tes todos os datos. aquí teño todos os datos, E podo preguntar e pararte sempre que o que queira. queiras. Vale. A miña anécdota é que nunha cena de empresa estive tomando 1, 2 ou 15 fresquitos con Ilenia de Gandía Shore no Riquela. Ilenia. Ilenia e ti. Hostia, unha mezcla un pouco rara. Vale, nunha cena de empresa acabaches tomando cubatas con Ilenia e Enriquela. Ajá. Que bebe Ilenia? Ilenia, pois, creo que estaba bebendo auga. Buah, venga. No, claro, para, sí, claro. Sí, claro. Sí. Hai un montón de personas ahora mismo que saben a que me refiro con razonamiento. Normal, claro. Verdad, chavales. Bebe auga obviamente. Vale. Sí, pues claro, cádrame, bebendo auga. Eso dalle moita verosimilitude á historia, que Ilenia beba auga. Claro, esta anécdota fai augas cronológicamente. Cronológicamente. Porque eu que máis ou menos controlo como é Santiago, sei que o Riquela non leva tantos anos aberto. É que isto non foi moito, Isto foi fai 4 ou 5 anos. Hostia, me desmontas la teoría, entonces. E que fai 4 ou 5 anos Ilenia vivía. Sí. Estou con Ilenia nunha discoteca. Vale, É o seu hábitat natural. A cousa é que Ilenia veu a Land Rover ao programa. Eu estaba traballando ali e despois do programa era o, pois, non sei, o último de, non sei se de Nadal ou de algo así de temporada, houve como unha cea e o invitado, pois, dese día acoplouse á cea. Ilenia acoplándose, me cuadra bastante. Entón estuvemos, pois, tomando ali uns gincases, facendo unhas historias para Instagram, bueno. Tengo unha pregunta. No, Riquel. Ti interactuaches con Ilenia? Sí, muchísimo. Estou dicindo que estamos mano a mano bebendo ginebra. Ti beberías viño, que é o único que ves. Que impresión che dou, ela? Ilenia é encantadora, majísima e super divertida. O sea, ela de ti non di o mismo. Vale. Canta xente chegou da cena ao Riquela? Pensei que ibas dicir canta xente pode confirmar isto que non é unha película. No, mira, que a cea foi xa no Riquela. Houve como uns pinchos no Riquela. Entón había ali, pois, máis xente, claro. Había 15 persoas. O sea, de empresa. Non me vale. Estaba intentando atacar por outro lado. Para saber o porcentaje de xente que se borra, para intentar sacar por aí. Porque sempre hai un porcentaje que se borra porque ten que facer chourizos ou porque teñen que partir un brazo para ir a putas. Claro. No, neste caso ainda non se borraron ninguén. Claro, porque foi no mesmo sitio. Nada, adiós. Mi teoría al traste. De que color tiña o pelo Ilenia? Tiño xa corto como rubio así bastante platino.
Esta pregunta non vale de nada porque nunca sei, non sei como tuvo o pelo Ilenia en la puta. Espera, ti sabes que era Ilenia. Sí, sí, sí. Pregunté y dixen, a ver. Aparte, creo que sempre estuvo rubia. Foi como en plan, a ver, xa un piño por aí. Falaste de política? Con Ilenia. De que falei con Ilenia? Creo que falamos deste rollo de que a xente pensa que é así como moi malota, moi tal, e despois en verdade é simpática, non sabes, este rollo de que a xente pensa que eu son non sei quen, non sei Decía canto, ti estas a ela ou chorradicadas. ela a ti? O sea, o rollo de a imagen que ten a peña de min, que non se corresponde, pim pam, pim pam. Nesa cena de empresa estaba Eva Iglesias. Estaba, Eva Iglesias. E quen ganou? Claro, pode ser a primeira vez que Ilenia estuvo nunha cena de empresa e era tranquila. Era como, aquí está, eu son... Cal é a túa aposta? É verdade ou é mentira? É que creo que é mentira, porque Crees que é mentira? tipo que lle foches falar a Ilenia, non me... Bueno, Ti, non falei eu, falou o Cuba Libre de Castro de Limón. nah, sabes quen falou? Que ti todo o que salga en Telecinco para adelante. Se fora a campeona, eu que sei, se fora astronauta, campeona do mundo de esquí, e salvar a 12 nenos dun incendio, pues ni la saluda. Ahora, Ilenia, hijo de Javier, ¿qué tal? Como é eso do poli de luz? Como é eso do non sei que, sábame naranja, sábame limón? Cuéntame. Teñen un chaveo para botar currículos ou chaman eles. Non é? Entón, se nos liamos máis agora, ti que xa está, que xa podo salir. Hostia, para. Alguén lle entrou a Ilenia? O máis cerca que estuvo alguén de entrar a Ilenia fun eu, creo. Vale, a túa resposta é? Todo moi lógico, pero non me dan as fechas. Non che dan as fechas. Eu creo que é mentira. Ti crees que é mentira? Que eu nunca estiven con Ilenia nunha cea de empresa tomando un gincás no Riquela. Ti dis que é mentira e a anécdota é... Verdad! Ah, mierda. Eu e Ilenia, amigas para sempre. Sí, home, era non lle acorda a túa cara, pero sí. Vale, pois queresme contar ti unha anécdota? Eu vou dicir unha cousa. Nas túas anécdotas está aí Ilenia, nas miñas anécdotas o máximo que pode salir é o dianteiro centro do Recesende. É o máis famoso que podes ter. Ah, non que sei, ten que haber para todos os públicos. Veña, contame. Un ruso meteume nun cuarto... A ver, non é un cuarto oscuro. Estando de festa, un ruso meteume nunha habitación aparte. Querías dicir cuarto oscuro. Vamos a ver, se é denunciable... No. Temos que poñer a robo policía. No, avisa. porque, claro, non quixen dicir cuarto oscuro porque non ten nada que ver. Eso sería outra movida. Tío, E que un querías ruso... dicir que era unha habitación sin luz. No, había luz. Entón, que ten que ver o cuarto oscuro? Porque se te mete nun cuarto oscuro é para follar, se te mete nunha habitación é para darche unhas hostias. E cambia moito tempo. Bueno, hai veces que botas nun polvo que parece que che daron unhas hostias, Ao acabar, é como... E hai a veces que che dan unhas hostias que parece que... No, eso non pasa, ao revés non pasa. Vale, entón, un ruso amenazouche dunhas hostias a ti solo nunha No, habitación. non tergiverses. No, menos sálvame, amiga, menos sálvame. Estando de festa, un ruso meteume nunha habitación aparte. Para que? Aí, agora desarrollemos. Vale, desarrolla. Cena de empresa. Sí. Eu nunca fumo, pero si bebo son... Mentira. Pero si bebo son subnormal. E dame por fumar. Vale. Entonces estaba fumando e había un chaval. Digo chaval porque como que eu lle sacaba unha edad. Entonces díxeme, deixa eso e fumar un pouco de porro. E eu dixo, non me gustou o porro. Bueno, collín o porro, puxeme a fumar un pouco e dixo, esta é unha puta mierda, non fai nada, é tireiro. Vente pa aquí que che vou enseñar eu como se sale de fiesta. E empecé a alcoholizar ao pobre rapaz que non tiña culpa de nada. Entonces, claro, o rapaz era un tío moi tranquilo, que le pegaba a su porro, pero con tranquilidade. O sea, era unha persoa inofensiva totalmente. Completamente. Co conocimiento todo, confirmamos. Con conocimiento todo. O conocimiento todo que lle gustaban os porros, era unha persona inteligente. Estudiante de AFP, polo que vemos. No estudiante. Tiña o seu bachiller e fora. Vale. Pero tiña bachiller. Vale. Entonces, digamos que o rapaz descontrolouse. Eu non. Eu iba como un señor. Eu iba perita, xo.
isto é tangencial, pero gustame contalo. En ese mismo día, con ese mismo rapaz, antes de ir ao Dondo Ruso, fomos a un pub e díxome, gustame moito esa chavala. E eu fui a onda chavala e dixenlle, hola guapa. E ela díxome, teño mozo. E eu contestei a famosa frase, maldita gana que teño hora dun trío, amiga. Pero escoita, a que foches ti ali se a que lle gustaba era o teu amigo que acababas de conocer? A facer yo triqui-triqui porque ele non estaba para nada. O sea, eu iba, digamos, eu salí de festa con prácticamente un pelele. Porque empecé a dar Pero Pelele, chupitos. eres ti ou era el? Había 2 peleles, pero eu ainda me manejaba. E dixome, joder, como me gusta ese tipo, tal, así que... E fui eu ali de campeón a levar hostias, básicamente. E despois veu o mozo da tipa, porque era verdad, por unha vez, e puxos así agresivo, e eu dixenlle, non é para min, é para o meu amigo. E entón fun á barra, marchei, fun á barra e dixenlle ao meu amigo, Non me vanche, pagas a min para callar, que? dixenlle, vanche dar unhas hostias. Porque Vale, amigos sí, pero había 15 minutos sí. que o conocías. No, que era, traballaba comigo, era de puta madre. Vale, pensei que acabas de E conocer. entonces marchamos dali e genialidade do Pelele Junior que me di, e vamos ao karaoke. E claro, eu non sei dicir que non. É a miña cualidade máxima. Se me ofrece, eu non sei cantar. É o peor que fago neste mundo é cantar. E se me ofreces ir a un karaoke, que che dijo? Que sí, que a tope, que me lo paso moi bien. Entonces vamos ao karaoke. 2 auténticos Karaoke, peleles. Que obviamente ali todo o mundo che miraba mal porque aí vai a xente que quere ir a bamboleo e vai aí a practicar. efectivamente. Digamos que había un grupo de recanteiros que estaban entrenando e 2 peleles. Que pasa? Que E non o sei se Pelele consume máis que os que están ali a practicar, claro, entón justalle por un lado, sabes? Estás o apoiado dueño, por outro, non? o dueño gustalle, os clientes non. Ao bo do karaoke que a bebida está bastante máis ou menos barata e ti pides cancións e tócache. Que pasa? Que cando nos tocaba, eu, por exemplo, en vez de cantar, pedías unha de Sergio Dalma e en vez de cantar, collía o micrófono e cantaba estas mierdas que canto eu de o ninja Hattori vai correndo sen parar, quere ir de putas e marchar sin pagar, e merdas destas, varias. Entonces, a terceira canción desas, digamos, cantei eu unha, cantou o Pelele, e depois cando nos iba a tocar a terceira e vamos a volver a facer unha puta mierda, veu un señor ruso e dixenos, vinid un momento por aquí. Viniz, dixo, Viniz. Bueno, Espera, eu non sei espera un imitar, momento, non espera un sei momento. imitar un ruso. Estabas intentando imitar a un ruso. No. O sea, a ver, esto vamos a borrar, vale, espera, acércate, arrímate. Iba a empezar a imitarlo e dixen, é racista, Oita, non vou facer. ibas a empezar a imitar a un ruso, non fuches capaz, non pasa nada. Yo sé imitar muy bien a un ruso. Y si hay que imitar a un ruso, yo imito ruso. Pero Vale, yo no quería ser racista. Y el ruso me dice, venid aquí un momento. Tengo que hablar con vosotros. ¿Sé imitar a un ruso? Sé imitar a un ruso. Y No hay entonces, nada como decir, Algae no tiene huevos. venid aquí un momento que quiero hablar con vosotros. Y Vale? abriu. Pareceme un pouco máis escandinavo, pero non pasa. Sí, pode ser. Porque tiña familia en Oslo. E levounos ao almacén. Vale. Aos dous. Sí. Entonces, eu ben. Porque eu por moi borracho que estea, eu sei me comportar. Vale. O problema eu temía polo pelele. E aquí ven o guai da anécdota que nos dixo o ruso, pasámolo moi ben con vos, estades consumindo moito, isto en outros términos, pero por favor marchad. E marchamos sin ningún tipo de daño. Vale, pero a actitud era de como non marches vou che dar uns No, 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 no. A actitud do ruso era Vale, espectacular. entón, explícame unha cousa. Por que che mete nunha habitación a solas a ti, máis a un fulano que está a punto de vomitar por sí, para dicirche, por favor, marchar? Eso que dixo diante de todo o mundo. Porque se a ti che din, por favor, marcha, é unha cousa. A ti se che meten nun cuarto escuro e che din, por favor, marcha, ti marchas. Vale. Isto foi, máis ou menos? Isto foi, debería ser, teño tal, 2015. Estudiabas? No, A ti nunca é estudiaches, unha claro. cena de empresa, como vou estudar. Vale, pois un ruso... É que non sei se facer preguntas, porque sabes que pasa? Eu creo que é totalmente verdad. A historia é moi loca, pero creo que é totalmente verdad porque ti non tes a capacidade suficiente para inventarte eso.
Non sei que me jode máis, que me digas que non valo para salir ou que me digas que son subnormal. O sea, pégame todo Ujú. a historia. Non me pega moito que haxa un ruso nun karaoke en Compostela. No Macumba. Non, Macumba en Compostela, un ruso de segurata. Eu non dixen que fora segurata. Eu non preguntei que desde que traballaba, tío. Eu coñen a marchei, a min. Ao mellor era o mozo dunha recanteira. E a min dame igual. A min ven un Pode ser, ruso. igual era un cliente que estaba Claro, realizando claro. o casting, non? Que quería cantar agora, eu que sei, unha canción rusa e eu polo que fora marchei. Vale, pois sí, vou dicir que é verdade porque non creo que teña esa capacidade suficiente para inventalo. Creo que se podía xogar este xogo sin insultar. Eso é lo primero. A historia é... Non era ruso, era dominicano. É verdade? A historia é mentira, obviamente, é mentira. Sí, Ah! soy un gran comediante. Que E, putada, que a gana que tiña eu de que un ruso te amenazara e te dera unha no, hostia. nunca me amenazaron no Macumba. Siempre hai un Non, ambiente. Macumba... O do ruso dáballe unha cousa así bonita á historia, sabes? É como os festivales de música a relación entre Tamar Falcó e Íñigo Nieva. Tamén lles dá así chispa. É como unhas virutitas de chocolate. É como cando tes unha película e de repente botas a Brad Pitt. Claro, cambia a película que xa cambia. Vale, pois estas serían as anécdotas. Moitísimas gracias aos que participastes en Instagram, Dios, a verdade que foi increíble. Seguiremos poñendo máis enquisas. Por favor, participade, que sabedes que nos dan o traballo feito. Non, pero é moi bonito. A mí parece precioso isto de que haxe xente que nos conte todo iso. Porque ao mellor despois no fin de semana alguén está de resaca, anima a resaca, xa vai para vomitar con outra ansia, sabes? Gomítase mellor rindo, eso é verdade. Claro, entón alegrase un fin de semana de Sí. mierda a moita xente con anécdotas patéticas e bochornosas que temos todos. A min gustame este tipo de contidos que son colaborativos, no que a xente che manda cousas e pode ser isto máis de todos, non? Isto pode chegar a ser unha cousa de todos e non tens que pensar ti todo. Sí, porque estou solísimo neste proxecto, porque ti por que se non faz ni a cama, entonces, bueno, pues, Vamos a ver, eu non podo ser o guapo e o que pensa. é verdade. É dicir, en Bertín e Arévalo non facía todo. Pois isto é o mismo. Estás-me dicindo que eu son Arévalo ou Bertín? Non sei, os dos me parecen mal, a verdad. Puxen un exemplo e depois dixen, vos ser Bertín, e dixen, ou Arévalo, ou... Eu en Arévalo e Bertín quero ser I. Pois hasta aquí esta nova sección de Todo Mal que se chama Inventouno. Que carallo vai dar Alba Carrillo edición. Si vos gusta, seguídenos en todas as nosas redes sociais, Instagram, eBooks, TikTok e YouTube. E nada, por mí xa estaría. Chau, sis. Así que...